si queren retirarse adiante, si podemos empezar a... Este é o momento no que os edís do Partido Popular deciden abandonar o pleno. Fixérono despois de pedirlle ao alcalde que retirase da orde do día a aprobación dunha segunda dedicación exclusiva e tamén da proposta do persoal de confianza, coa designación da persoa que ocuparía o posto de secretaria do alcalde, algo que o rexedor non fixo e decidiu seguir adiante coa sesión. Para os populares este feito constitúe unha actuación antidemocrática que ven a evidenciar ás claras as formas de entender a política por parte do Executivo liderado por Nos Pobra. Es la forma de cómo entiende la política Nos Pobra y el Partido Socialista. Creo que evidencia la falta de ética democrática y sobre todo la forma arrogante de aprovechar la mínima circunstancia para saltarse todos los cauces de sentido común y de respeto democrático que debe haber en una institución tan grande como es un ayuntamiento. Es un aprovechamiento de las instituciones con un fin partidista y partidario, y esperamos que esto, cuando se reconstituya y todo el mundo esté presente en la corporación, pues habrá que tratar de volver a analizarlo, ver cómo se encauza y tratar de recuperar el respeto, al menos democrático, del resultado de las elecciones del pasado mes de mayo. Tamén se mostrou moi crítico co goberno o Bloque Nacionalista Galego. Para os nacionalistas, a argucia empregada polo Executivo de Nos Pobra, aproveitando a ausencia dos seus dous edís na sesión de onte, despois de formalizar a súa renuncia á acta e á espera de que os novos tomen posesión do seu cargo, responde a unha actitude indecente caciquil, segundo eles moi pouco democrática. É antidemocrático por indecente, e é indecente porque é caciquil, porque utilizan as institucións deste concello como unha oficiña de emprego dos seus. É un goberno cobarde, porque aínda sabendo que o BNG, os concelleiros do BNG, non van a asistir a ese pleno, en ningún momento informa, nin poñen en coñecemento do Bloque Nacionalista Galego, que non saibamos, todavía existe neste concello, que se vai a celebrar ese pleno. E tamén é premeditado. E para falar de premeditación, ao mellor temos que falar de meses anteriores, non? Dun proceso de negociacións e dun proceso donde tamén intentaron levar estes dous puntos, o sea, empregar a dúas persoas de Nos Pobra, o intentaron levar a un pleno cando se estaba en plenas negociacións. Dende o goberno local tratouse de xustificar esta actuación en base ás propias necesidades do concello e a enorme carga de traballo que deben soportar a diario, cunha única dedicación exclusiva, neste caso a do alcalde. Isto que facemos é algo plenamente legal, se pode considerar que aproveitamos unha oportunidade, pois así é, e é interese público que está por encima de todo, neste caso, dar o mellor servizo á cidadanía. E, polo tanto, son necesarias estas dúas dedicacións, unha para unha concelleira e outra para persoal eventual. Pedíamos algo que, como sabedes, se dá en todos os concellos. Eu non coñezo ningún do noso tamaño que non disfrute, por lo menos, dunha dedicación exclusiva para un concelleiro. A veces non teñen persoal eventual, outras moitas veces sí, pero podes mirar os da Redonda, todos contan con, incluso recordo o caso de Muros, fai estes últimos 4 anos, que eran 3 concelleiros e tiñan a alcaldía e os 2 concelleiros media dedicación. Aínda así, dende o goberno e a pesar da situación creada, non descartan un posible pacto e retomar de novo as negociacións cos nacionalistas, polo ben do interese público. Dar un mensaxe á cidadanía de que o que se está facendo é polo mellor do interese público, e a mensaxe que queremos mandar ao BNG, que nós estamos todavía dispostos a seguir falando dun posible pacto, incluso queremos que isto pode facilitalo, porque realmente nós vamos a seguir aceptando a súa dedicación e podemos chegar a un pacto se é realmente o que pretenden defender o interese público.